No mes de maio traballamos o Parque Natural Baixa Limia Serra de Flores. Das 12 parroquias que hai en Muíños, 3 pertenecen ao Parque Natural, que son Prado, Xermeade e Requios. Ahora vamos dar un paseo polo Parque Natural. Un dos sitios que ver é a Poza da Fecha. 2. Embalse do Salas. É unha piscina natural que provén do río Salas. 3. O Foxo do Lobo. 4. Amoa Outeiro Cabaladro. 5. Aldea de Salgueiro. A aldea de Salgueiro é unha aldea abandonada que hai que pedirlle permiso á Xunta de Galicia. 6. O Alto de Fontefrío é o pico máis alto de Muiños. 7. Albite. Dende aí vese o océano en Viana do Castelo.